O crime de Monelos, un suceso tráxico no corazón de A Coruña. O ano 1920 marcaba unha época de profundos cambios na cidade da Coruña. A industrialización avanzaba, os barcos chegaban ao porto cargados de esperanzas e mercancías, e a cidade crecía cara aos seus arredores. Pero no barrio de Monelos, a vida seguía o seu propio ritmo, máis pausado, máis íntimo, máis arraigado nas tradicións de sempre. Monelos era un lugar de contrastes, onde a tradición e a modernidade se atopaban en cada esquina. As rúas estreitas, os muros de pedra, os hortos e os muiños que lle daban nome ao barrio, convivían coa chegada de novas xentes e novas ideas. Era un barrio traballador, humilde, onde a xente se coñecía polo nome e onde os problemas e as alegrías se compartían sen reservas. As tabernas eran o verdadeiro centro da vida social en Monelos. Despois de longas xornadas de traballo, os homes reuníanse neses espazos cálidos para beber un viño, fumar, falar das cousas do día e, sobre todo, xogar as cartas. As partidas de brisca eran case un ritual, un momento de distracción e camaradería que axudaba a esquecer as penas e as dificultades da vida cotiá. Unha desas tabernas era rexentada por Manuel, un home coñecido e respectado na veciñanza. Era un home traballador, de trato amable, que coñecía polo nome a cada un dos seus clientes. A súa taberna era un refuxio cálido nas frías e húmidas noites galegas, un lugar onde sempre había un sitio para quen chegase. Entre os clientes habituais atopábase outro Manuel, un carabinero retirado. O Corpo de Carabineros era un instituto armado do Estado español, encargado de vixiar as costas e fronteiras do país e de perseguir o contrabando. Era un traballo duro, que forxaba homes de carácter forte, disciplinado e acostumado á autoridade. Manuel, o carabinero, pasara longos anos ao servizo da coroa, vixiando costas e fronteiras, enfrontándose ao contrabando e á ilegalidade. Agora, no seu retiro, atopaba consolo nas partidas de cartas e na compañía dos seus veciños. A brisca era o xogo por excelencia nas tabernas galegas da época. Un xogo de estrategia, de memoria e de tensión, onde cada carta xogada podía cambiar o rumbo da partida. Era un xogo que a miúdo acendía os ánimos, especialmente cando as apostas ou o orgullo estaban en xogo. A noite do crime. A taberna de Manuel estaba chea, como era habitual. O fume do tabaco mesturábase co cheiro a viño e ao pan recentemente horneado. O son das conversas, das risas e do golpear das cartas sobre a mesa creaba un ambiente familiar e acolledor. Os dous Manueis sentaron á mesa para unha partida de brisca, como tantas outras veces. Ao principio, todo parecía transcorrer con normalidade, pero o que comezou como un xogo amigable, pronto se converteu nunha disputa acalorada. Ninguén sabe con certeza que foi o que desencadeou o conflito. Quizáis unha carta xogada de forma incorrecta, quizáis unhas palabras mal interpretadas, quizáis o orgullo ferido dun home acostumado ao mando e á obediencia. As palabras subiron de ton, os reproches cruzaron o aire cargado da taberna. A tensión era palpable e os demais clientes observaban en silencio, sen atreverse a intervir. Nun instante de furia cega, a disputa chegou ao seu punto álxido. O carabinero retirado, cego pola rabia, sacou unha arma branca. O silencio apoderouse da taberna cando o taberneiro caeu ao chan, mortalmente ferido. Hora de golado. O pánico estalou entre os presentes e a noite de Monelos tinguiuse de sangue e traxedía. O crime conmocionou a toda a cidade da Coruña. A noticia correu como a pólvora polos barrios e as rúas, chegando ata os xornais que a publicaron con todo detalle. A taberna de Manuel, que fora un lugar de encontro e alegría, converteuse no escenario dun dos sucesos máis escuros que a cidade lembraría durante moitos anos. A xustiza non tardou en actuar. O carabinero foi detido pola Garda Civil pouco despois do crime e posto a disposición das autoridades xudiciais. O xuízo foi seguido con grande expectación pola sociedade coruñesa, que aínda non podía crer como unha simple partida de brisca puidera acabar de forma tan tráxica e violenta. O carabinero foi condenado a cumprir pena de cárcere, pechando así un capítulo negro na historia do barrio de Monelos. Hoxe, máis dun século despois, o recordo daquel crime aínda resoa nas rúas do barrio. Monelos cambiou moito desde aquela noite de 1920. Os muiños desapareceron, as rúas estreitas foron substituídas por grandes avenidas, e os antigos edificios deron paso a modernos bloques de vivendas. Pero a memoria colectiva conserva ese eco do pasado, esa historia que nos lembra a fragilidade da vida e as consecuencias tráxicas da ira descontrolada. Porque ás veces, nunha noite calquera, nunha taberna calquera, o destino pode cambiar para sempre, co simple volteo dunha carta.